Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. Que tal, moi boas? Aquí estamos, unha semana máis, os do Verán Verán. Saudamos dende o Concello de Sanxenxo os espectadores que nos están a ver a través de Canal Rías Baixas, pero tamén a todos aqueles que nos están a seguir a través de Televigo, Telemiño, Canle Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. No programa de hoxe imos falar de natureza, de patrimonio, de cine e, por suposto, de praias. Pero antes de todo iso, imos recibir aquí neste set que temos instalado no Paseo Marítimo de Silgar o alcalde de Sanxenxo, Telmo Martín. Que tal? Moi boas, benvido, Verán Verán. Hola, que tal? Bueno, como vai indo o teu Verán Verán? Ben, máis tranquilo que outros anos. Máis tranquilo que bueno, en máis anos tranquilo anteriores, por un non? lado, pero máis atareado por outro, por os problemas que todo o mundo conoce. Bueno, xa me tardaba a recibirte aquí neste programa, no Verán Verán, un ano máis dende o Concello de Sanxenxo, neste verán diferente. No caso do turismo para a localidade, non sei se será unha tempada dura, ao final, cando botemos a conta ali polo mes de setembro, un balance un pouco máis pesimista do agardado. Económicamente vai ser dura para o sector hosteleiro, posto que ahora mismo pues, estamos a mitad do verão. Bueno, os índices de ocupación non son os deseados, pero tamén é verdad que fai 2 meses non pensábamos nin ter estes índices de ocupación. Pero bueno, eu sei que o están pasando mal e desde o Concello tratamos de axudar todo o que podemos, pero así sei que non vai a chegar. Eu tamén lle transmito a eles que o importante este ano non é ganar os cartos, senón tratar de perder o menos posible, pero aproveitar a imaxe de Sanxenxo para reforzarnos de cara ao ano que ven e empezar a facer o ano que ven por moito mellor que este, non? Bueno, seguimos coñecendo algún que outro dato, coñecíamos hoxe mesmo que o turismo procedente de Portugal, que é un público moi habitual aquí no Concello de Sanxenxo, que é uno que levamos deste mes de xullo nun 60%, é un dato moi chamativo, non? Sí, claro, porque as cousas son como son, as circunstancias son moi complicadas, pero como digo, eu creo que o que temos que facer é posicionarnos ben, aproveitar toda a boa imaxe de que somos un concello sanitariamente seguro para vir aquí a disfrutar uns días, sempre cando se respeten, lóxicamente, por parte de todos as medidas recomendadas polas autoridades sanitarias, e, por tanto, po ano que ven é cando digamos que temos que facer caixa ou deben de facer caixa, non? Entonces, é moi importante este ano facer as cousas ben. Houve moito comentario, moita crítica, moita opinión sobre como se estaba xestionando o tema do verán aquí en Sanxenxo con as diferentes medidas que de contado imos analizar. E eu pregunto, fixechedes ben os deberes dende o goberno local, iso queres ti polo menos? Pois eu creo que sí, que o fixemos ben, non? Pero en calquer caso corresponde á ciudadanía de opinar, eles son os que teñen que dar, digamos, a súa resposta a todas estas medidas, pero eu non quero olvidarme de que fai 2 meses, 3 meses, o que estábamos escoitando a través de distintas institucións que teñen competencias sobre nós e tamén os medios de comunicación. Por tanto, o que fixemos foi a poñernos, adelantarnos aos tempos e a poñer aquelas medidas que creíamos que eran bons para que Sanxenxo fora un pueblo que cando un decidira ir pasar uns días, pois que elixiran Sanxenxo, non? Porque hai que ter en conta que está claro, e xo dicíamos naqueles días do mes de abril, que este ano a xente en España non iba a salir a fora de España, entón a xente tiña que ser un sitio onde a xente que vive en España poder acercarse hasta aquí. Houve unha desas medidas que non estivo exenta de polémica, son estas estacas que temos aquí ás nosas costas nesta praia de Silgar, unha praia emblemática do Concello de Sanxenxo, e temos esa foto, non? Esa foto dos primeiros días cando o areal estaba ateigado na parte baixa, pero esa zona das estacas estaba completamente baleira. Non sei se foi un fracaso, unha cuestión que aínda non encaixou ben a sociedade. Ni moito menos, o que pasa que non, aparte que foi un éxito rotundo total para Sanxenxo en comunicación, porque hai que ter en conta que nos entrevistaron de varios países do mundo, desde Australia hasta Estados Unidos, pasamos por moitas televisións, e que a medida foi boa no seu momento. Que pasa? Que a veces nos olvidamos un pouco das cousas. Silgar ten unha capacidade de 5.000 persoas, e cando tiña que ter ao mellor 2.500 na máis. Por que ten 5.000? Porque decidimos no mes de maio
e a principios de xuño estender a area porque as mareas do verán son distintas do inverno e, polo tanto, agrandamos, digamos, a praia, non? E falando con Costas do Estado, a capacidade que temos é 1 hectárea libre sin cuadrículas e as cuadrículas que hai, que son as 780 cuadrículas, onde se poden poñer máis ou menos tamén unhas 2.500 persoas, depende se veñen solas, acompañados ou 3 persoas, incluso en cada cuadrícula. Que pasou hasta ahora? Que non houve esa capacidade para estar chea a praia, pero non teño ninguna duda que, bueno, esta balanza hai que facela a final do verán e non teño ninguna duda de que a xente vai a disfrutar das cuadrículas, pero se a mí me dicen de elixir nestes momentos, se me podo poñer nun sitio libre que nadie me dice nada, a nun sitio con cuadrículas, prefiero un sitio libre. Pero hai que ter en conta como é o caso hoxe, non? Que a praia está con xente, pero non nas cuadrículas, porque o aforo está repartido polo resto do área. Está sabendo perfectamente que xente a distancia de que non hai ningún problema, non? Pero nós naquele momento pensábamos solo no problema, e hai que ter en conta que as cuadrículas non ocupan nin o 50% da praia do areal, non? E xa o dixemos no seu momento, pero nadie pensaba nin tan siquiera que poder haber aquí 1.500 persoas. É verdade que hai máis desas, pero non hai as 5.000 que ten de capacidade a praia de Silgar. Quizás é que a xente ainda non colleu o costume de reservar estas prazas, de coller estas parcelas, porque igual se cadra, hai moitos espectadores que pensan que hai que pagar por elas, por exemplo. Sí, porque houve tamén algún bulo, xeneranse a través das redes sociales moitos bulos, non? E mira que dixen en repetidas ocasións que era todo gratuito, que os areais son gratuitos. O que pasa que eu entendo, porque agora se descubreu que eu xa o sabía, pero en moitos lugares de Europa hai que pagar por ir ás praias. Por exemplo, en Italia tens que pagar por acceder a unha praia. En España non, que son libres, e nós o que tratamos é de facer as praias libres igual que sempre, pero que sanitariamente fora seguras para estar cualquier persona aí. Bueno, pois convidados os nosos espectadores a vir a Silgar, unha praia que segue sendo de balde para reservar esas parcelas e que están máis que convidados a vir ata aquí. Outra desas medidas que se implantaron nestas últimas semanas aquí no Concello de Silgar foi ese sistema de drones para controlar a capacidade. Que tal está indo estes primeiros días con esa experiencia? Está indo ben, pero hai que ter en conta, compramos o Concello adquireu 4 drones para vixiar as praias, as 17 praias de bandeira azul, que é onde hai socorristas, porque fa unha axuda moi importante tamén para os socorristas. De momento non é necesario, porque, como digo, non hai unha afluencia masiva de persoas, pero iso ten unha ventaxa de que todas as praias teñen o seu aforo, e o dron conta automáticamente en poucos minutos as persoas que hai no areal, e é por si hai que avisar aos informadores de que hai que pechar a praia, que non pode entrar máis xente, non, para respetar as medidas todas do aforo que nos recomendan as autoridades, non? Entón, por tanto, é o que estamos a facer, e creo que foi un acerto, e que vai a ser un acerto, e creo que van a facer incluso máis concellos. O dron vai a dar moitas ventaxas aos concellos, sobre todo para as praias e tamén para o tráfico, non? Falabas ti dos informadores, porque nestas praias agora mesmo hai unhas persoas, unhos profesionais que se dedican a aportar información aos visitantes sobre a situación da praia e sobre as medidas que deben tomar, non? Que deben tomar. Aquí, por exemplo, na praia de Silgar hai 5 informadores, temos dividido a praia en 5 sectores, e, polo tanto, eles te informan e te dicen se non estás cumprido, pois que poña a mascarilla, vale? Son meros informadores, pero é verdad que se alguén non respeta as normas, eles chaman a policía local, e aparece a policía local, oye, se non usa a mascarilla que é obligatorio, pois van a ter unha sanción, non? Por exemplo, outra das medidas que se implantaron nas últimas semanas, por exemplo, aquí ao carón de onde estamos a gravar, aquí ao carón desta Rosa dos Ventos, ese repintado das rúas para darlle prioridade peonil ás persoas que pasean por este paseo marítimo, para garantir, non, a distancia social entre uns e outros, non? Claro, é para ampliar, digamos, as aceras, non? A ver, as dúas son estreitas aquí no paseo de Silgar, aquí hai momentos puntas, sobre todo, pois, se, por exemplo, o tempo non acompaña moito para a praia, moita xente paseando, e tamén as noites, xa cando a xente sae da praia, moitísima xente, o que facemos é, oye, dicir a xente que vayan polas rúas da dereita, en dirección sempre polo lado dereito, por exemplo, para ir de Portorobo a Sanxenxo que veñan pola acera do Paseo Marítimo, e viceversa, Sanxenxo e Portorobo que vayan pola acera dos comercios, non? Polo lado da lá. E foi ampliar, e foi tamén dicir yo ao coche que é compatible o coche coas persoas, pero o coche da maneira que pintamos, e nos dicen os expertos, os arquitectos que diseñaron isto, pois de alguma maneira, cando tú ves o sei pintado, por vas con máis cuidado, con máis precaución, e que hai moitos menos. Eses círculos brancos que preguntaba a xente non para que servía, non? É un pouco para que o peatón diga, oye, o automobilista diga, oye, cuidado que aquí podo encontrarme con algo distinto, entonces chama a atención a vas con máis precaución, e se pode comprobar, pero non é certo, por exemplo, de que este pechado isto, ni moito menos, por aquí circulan os coches, oye, pero con normalidade, con sentidiño, con cuidado, porque está a xente disfrutando do paseo, non? Un aspecto que supoño que os preocupa no Concello de Sanxenxo é o ocio nocturno. Como se está a facer para controlar os aforos dos locais, por exemplo? Pois controlando os locais, tanto a Garda Civil como a Policía Local están facendo inspeccións continuas. É verdad que a veces algún se pasa, tamén é verdad que non podemos ter un policía en cada esquina controlando tal, pero bueno, o que estamos é preparados para tomar calquera decisión que faga falta, desde sancionar hasta cerrar un local se é necesario. De momento non collemos a ninguén infragante como para ter que cerrar un local, pero é verdad que hasta ahora tampouco boas persoas, non hai masivamente, non está isto, digamos,
saturado nin con moita aglomeración como pasaba noutros anos. Non? Sí que é certo que é un dos aspectos que máis pode preocupar, estamos vendo no conxunto de España estes días, que o ocio nocturno é o principal foco agora mesmo de rebrotes, non? Sí, efectivamente, sí, aparte hai unha cousa que a mí me chama poderosamente a atención, pero bueno, está así a lei de que os locales é un rollo porque teñen moita diversidade de horarios de peche, entonces volves un loco a veces para controlar todo eso. Eu era máis partidario de que houbera un local para cerrar todos á mesma hora e punto. Eso algúns dicen que é contraproducente porque entón a xente, pois moitos irían a facer botellón. Eu creo que non, eu creo que Sanxenxo é un lugar que ten un turismo familiar e sempre hai algún energúmeno destes que hai que ven pois, a dar a nota, pero para iso sí está a policía para que actúe rapidamente. En calquer caso, eu creo que en Sanxenxo podes tomar unha copa con total tranquilidade, con total seguridade, e cando algún local non cumpre o que hai que facer, pois é sancionar e meter a sanción que corresponda, incluso chegar a pechalo. Bueno, falamos de multas, porque nesta pasada fin de semana a Policía Local de Sanxenxo impuxo 123 multas por non levar a máscara ou por levala daquela maneira, non? Como fai moita xente pendurada dunha orella, ou, bueno, o que ve a policía e levanta 123 multas en tan só unha fin de semana, non? Sí, prácticamente menos de 48 horas, non? Porque hai que facer cumprir a lei, lógicamente é o que lle corresponda á Policía Local. A día de hoxe xa levamos máis, pero é verdade que no fin de semana só nos puxeron 123. A min chamou a atención que parece que fomos casi o Concello de España que máis sancións puxo por non utilizar a mascarilla. En calquer caso, teño que felicitar a Policía Local porque é o seu deber e a obligación que teñen de facer cumprir a lei. Falando de outros asuntos, despois seguiremos falando das praias, pero falamos un pouco tamén de política, porque o pasado 12 de xullo houbo esas eleccións autonómicas, eleccións ao Parlamento de Galicia, e o Partido Popular colleitou finalmente, co reconto do voto emigrante, 42 deputados, o mellor resultado da era Feijóo. Supoño que no teu caso estarás tamén tan contento como o propio Alberto Núñez Feijóo. Bueno, eu creo que eu estou moi contento, pero que teñen que estar contentos son os vecinos de Sanxenxo, porque Feijóo demostrou nestas últimas 4 legislaturas pois de que é unha persoa coherente, unha persona, digamos, que ten un criterio claro de facer un país, digamos, solvente, e iso creo que se demostrou, e este é o premio, digamos, a súa laboura. E pois eu teño que dicir que para Sanxenxo tamén é un triunfo, posto que proxectos importantes, como é, por exemplo, a reforma do Porto de Porto Novo, toda a fachada marítima, por exemplo, da Ría da Arousa, que pasa por Villalonga, desde Meaño hasta o Grove, pois queremos recuperar. Estamos facendo o Colexio Villalonga, agora hai que dotar o colexio de outras cousas. Eu creo o mercado, por exemplo, de Sanxenxo, que hai que facer un mercado novo, algunhas obras importantes que creo que sería impensable facelas se non estuveramos gobernando na Xunta, pero tamén, porque claro, eu teño a experiencia ademais de que no ano 18 a piques de firmar un convenio con Costas do Estado para actuar nos paseos marítimos foi cando se fixo a moción de censura ao presidente Rajoy e pasou o que pasou, que nin un euro invertido por parte do Estado nas costas de Sanxenxo desde o ano 18 hasta ahora. Bueno, pois esos son temas que a nos preocupa moito e que desde logo o triunfo de Feijóo o pasado domingo, para nós, eu creo que é un bo dato e unha boa noticia, non? Analizando eses datos desas eleccións autonómicas aquí no Concello de Sanxenxo, o Partido Popular fíxose con 4.000 votos. Nese caso, non sei se o mérito é de Alberto Núñez Feijóo ou de Telmo Martín. Non, é de Alberto Núñez Feijóo, teño clarísimo, non? El sacou o 53% dos votos, 4.239 votos, e, polo tanto, é un éxito del, pero tamén é verdad de que se están facendo, como dicía, cousas importantes aí, o Colexio de Villalonga, toda a PO 308 estáse reformando desde Pollo hasta a Lanzada. Eu creo que se fixeron cousas moi importantes. A calle Progreso, por exemplo, hai un antes e un despois da calle Progreso, aunque é unha calle que a maioría dos cartos meteronse no subsuelo, onde non se ven, pero era tan necesario todo eso para o medio ambiente, posto que non había separativo de plebes e fecales, e, bueno, son temas que dan o seu resultado, e, polo tanto, eu creo que, bueno, que as cousas están facendo medianamente ben, sempre todo mellorable, pero eu creo que hai un antes e un despois desde o ano 2017 que chegamos outra vez á alcaldía, aos tempos de agora é o que ven, non? Ainda nos quedan 3 anos de legislatura e, por tanto, vai a executar proxectos que son moi necesarios para Sanxenxo. Ainda tirando do fío desas eleccións ao BNG, que é agora o partido que lidera a oposición en Galicia e medrando en prácticamente todos os concellos, no caso de Sanxenxo pasou de 700 a 1.700 votos. Non sei se, con vistas ao futuro, crees que Ana Pontón, a líder do BNG, pode complicar a cousa ao PP de cara a unhas eleccións no ano 2024? Bueno, falta moito, pero ese tempo eu creo que hai que disfrutar primeiro da vitória, pero en calquer caso que teño que felicitar a Ana Pontón, posto que eu creo que é unha líder tamén dentro do seu
do seu partido do Bloque, a verdade que conseguiu un resultado histórico, e eu teño que dicir que eu estou moi contento polo resultado de Feijóo, pero tamén estou contento de que o Bloque sea a segunda forza política en Galicia, porque creo que vai a facer unha boa labor de oposición a Ana Pontón. E como ves o PSDG, que quedou con 2 escanos finalmente? O PSDG vexo como vexo a España no seu conxunto de que cando mareamos moito tema, andamos como andamos, pagan as consecuencias, por lo tanto, eu máis que botarlle a culpa a Caballero, a Gonzalo Caballero, lle botaría a culpa ao señor Pedro Sánchez que polas políticas que está aplicando en Galicia non somos tontos, sabemos que eso non cala, os titulares de prensa son moi bons, pero eu creo que hai outra cosa, que cando un pensa en profundidade, lóxicamente, pois eso non cuadra, e como non cuadra a xente de izquierdas, decideu pois votarlle a Ana Pontón ao Bloque, e eu creo que foi unha boa opción, porque tamén ten que haber oposición, que eso reforza a democracia, e o tema de o tándem PSOE, Podemos e Mariz non calou en Galicia moito menos, porque de feito, pois fíjate, non desapareceron de todos do PSOE porque teñen, bueno, porque hai xente no PSOE, e oye, xente de peso e xente que teñen, oye, pois son moi fieles a esa, como somos no PP moitas veces, cando perdemos tamén, non? Son moi fieles a sacar unha cantidad de votos importante, pero bueno, o que hai que darlle, eu creo que triunfou, lóxicamente, Feijóo, pero tamén triunfou Ana Pontón. Quería preguntarche tamén, falando de máis asuntos, por esa polémica ambulancia medicalizada do Salnés, que tiña a base no hospital comarcal, no hospital do Salnés, e que este verán veu para Sanxenxo. Hai quen fala de que se desvestiu un santo para vestir outro. Non sei, ti como alcalde de Sanxenxo, como ves? Pero vamos a ver, vamos a aplicar o sentido común. En primeiro lugar, a ambulancia díxose que iba a vir para aquí, e aquí veu. É verdade que veu con 15 días de retraso, porque hubo un problema polo tema do COVID. O conselleiro, cando me chama, dice, oye, hai un problema porque hai que reestructurar, hai que ter en conta que para a ambulancia medicalizada creo que utilizan 17 personas fan falta, e por tanto hai que reorganizar todo. E primeiro é o tema do coronavirus, e veu o día 15 para que non estamos contentos de que este aquí. E pois o tema de Vile García, non ten sentido ter unha ambulancia medicalizada onde tes un hospital, é que non ten sentido ningún, xa por iso te salí ao hospital. Onde ten que estar as ambulancias medicalizadas? Donde hai unha aglomeración importante de persoas que non teñen un hospital cercado. Eu sei que outro día salvou a vida, por exemplo, unha persona porque estaba no centro de saúde, un señor que lle dou un infarto, se o teñen que levar a outro lado, non sei se chegaría, pero estaba ali a ambulancia e salvou a vida a esa persona. Xa está justificado de sobra que estuvera aquí a ambulancia medicalizada. En Villa García tes un hospital do Salnés que todos disfrutamos, un magnífico hospital que se invertiron 15 millóns de euros nos últimos anos, entonces non ten sentido ter unha ambulancia, digo eu, poder ver outra ambulancia calquera que ten hospital ao lado, non? Entonces eu creo que non se genera polémica, porque a veces convén a algúns perdedores generar polémica a conta destes temas todos, non? Pero a ambulancia medicalizada te leva moitos brans, eu creo que 17 brans estando en Sanxenxo no Bravo. Hai que ter en conta que somos a terceira cidade de Galicia, non? Bueno, se te parece, deixamos estes temas, imos falar agora de temas un tanto máis amables. Aquí en Sanxenxo temos moitas praias. Esos tamén son amables, Son de outro xeito, non de outra maneira. Dicía que temos 17 praias, por exemplo, con bandeira azul, pero temos moito máis. Nos elaboramos unha reportaxe onde visitamos un dos bancos máis bonitos do mundo, deses que tanto están a proliferar agora mesmo pola costa galega. Este banco en concreto está en Noalla e visitou o noso compañeiro Juanma Lorenzo na compaña da técnica de turismo daqui do Concello de Sanxenxo, Romina Fernández. O Concello de Sanxenxo é moi coñecido polo seu patrimonio natural. Con isto seguramente están pensando nas súas praias. Pero non, polo de agora non imos visitar ningún areal. Hoxe imos descubrir unha zona rica en paisaxe, historia e cunhas vistas privilexiadas. Hoxe descubrimos Punta Faxilda. Estamos aquí en Punta Faxilda, que é un entorno privilexiado que pertence á parroquia de Noalla, en Sanxenxo, e como podedes ver, pois é unha maravilla paisaxísticamente en cuanto a vistas no océano Atlántico, e se pode ver a ría de Vigo e a ría de Arousa, e bueno, é unha zona, un enclave privilexiado, porque dende aquí podemos ver un día maravilloso como este, pois tanto as Illas Cíes, como as Illas Ons, como a illa de Sálvora. Son parte da Ruta do Padre Sarmiento, que é unha ruta que se creou en homenaxe ao Padre Sarmiento, bueno, que foi un monxe que no ano, creo que en 1745, pois fixo o Camiño de Santiago, pero que foi unha variante do Camiño Portugués, que a diferencia do Camiño Portugués o que recorre desde Pontevedra a Santiago, pero pola costa, polos municipios do Salnés.
fai un tempo pues, puxeron este banco de Noalla, vale, gracias a, bueno, pues eso, a comunidade de veciños, e despois tamén fixeron o que podemos ver aí a miña esquerda, que é a porta de Noalla. Vale, co banco pues, o que quixeron refrescar era, bueno, pues un sitio onde relaxarse, onde poder ver estas maravillosas vistas que vos dicía antes, vale, tanto a Ons como a Cies como a Sálvora, e desfrutar da nosa natureza. E despois a porta de Noalla o que quixeron simbolizar é unha porta, unha entrada ao Océano Atlántico, vale, o mar, é dicir, a noso ben máis preciado que ten Sanxenxo, que é o noso mar. A Ermita da Lanzada podemos ver dende lonxe dende aquí, é unha zona xa moito máis coñecida, un entorno tamén maravilloso. Ademais da ermita, pois temos bueno, pois os restos arqueolóxicos da Deputación de Pontevedra, que tamén se poden ver. A Torre da Lanzada é un ben de interés cultural, e ademais tamén os dicía que tiñamos un banco dos veciños de Noalla, na Illa do Médico, onde se poden ver esas vistas a Ermita da Lanzada, e a Ermita da Lanzada está relacionada con todo o tema tamén non só relixioso, tamén rupestre, de tema de, bueno, pues de arqueolóxicos, restos arqueolóxicos, pero tamén moitísimo con lendas de tradicións, bueno, pues que fan de Galicia, en el concreto de Sanxenxo, un sitio único e máxico. Bueno, ademais falan que por esta zona tamén hai moitas lendas, non? Nos podes comentar algunha? A ver, ademais das lendas máis coñecidas deste entorno, que son as ermitas da Lanzada, a lenda das 9 olas, da Virxe, aquí en concreto en Punta Faxilda hai unha lenda que está relacionada coa Santa Compaña, que é algo moi galego, e que a xente, ademais que nos visita dende fora, pois lle fai moita gracia e lle provoca moito interés, que o tema da Santa Compaña, a lenda en concreto é que como este punto é o máis preto que temos no municipio ata Ons, ata a Illa de Ons, a lenda conta que nas noites onde non hai lúa hai un camiño subterráneo, vale, que comunica esta zona Punta Faxilda coa Illa de Ons, por onde vai a Santa Compaña. Un pouco esa é a lenda da zona. Pois como podemos descubrir grazas a Romina, Punta Faxilda é unha zona rica en patrimonio cultural e natural. Eu agora, Dani, vou seguir aquí o resto da tarde gozando destas vistas, e a ver se atopo ese camiño secreto da Santa Compaña. Bueno, pois deixamos aí a Juanma Lorenzo buscando ese camiño segredo alá por Noalla. Xa acabamos de ver, alcalde, que hai moito máis que praias aquí no concello de Sanxenxo, non? En Punta Faxilda. Sí. Claro, Sanxenxo ten un rural magnífico, digo moitas veces, sobre todo a xente que non é daqui, de que teñen que conocer a campiño rural de Sanxenxo, a nosa huertas e tal, que é magnífico, subir a Aldariz, ir ao Conde Aventureira. Hai que tener en conta que estás aquí nunha praia magnífica urbana. Para min é a mellor praia do mundo urbana, conozco moitas praias no mundo, pero non hai moitas praias que estén abrigadas do norte con esta magnífica ría, con esa bocana, coa isla de Ons ao fondo, coas islas Cíes ali, e de repente te encontras aquí a 200 metros pleno bosque. Onde hai eso? Non hai en moitos sitios. E, por tanto, hai que disfrutar, deben de salir daqui a camiñar e ir hacia arriba, non? E, si, Sanxenxo ten un turismo importante arquitectónico que estamos traballando para poñelo en valor. Estamos agora coa reforma do Pazo de Quintáns, unha obra importantísima, vai haber moitas cousas que facer aí en Noalla. Eu creo que os 43 km cuadrados de Sanxenxo, como dice Fijamoite, Ciudad Única Galicia, Ciudad Única Sanxenxo, con esos 43 km cuadrados, cheos de costa e cheo tamén de monte. Quedan para moito, non? Diceu que nesta edición, neste 2020, este concello ten 17 bandeiras azuis, é o récord absoluto de toda a historia, non? Sí, de toda a historia e de todo o mundo. De todo o mundo. Somos un municipio con máis bandeiras, sí, bandeiras azuis do mundo, non? Sí, pero eu destacaría, por exemplo, este ano a bandeira da Rea de Agra, que é unha cala moi bonita que temos en Dorrón e que estamos luchando por ela, por fin conseguimos este ano ter bandeira azul aí, non? Pero bueno, Silgarse é un clásico, pero ter 17 bandeiras azules, e non é polo tema xa das bandeiras azules, e podíamoslo facer igual sin as bandeiras azules, pero non é o mínimo porque che obliga, a bandeira azul obligache bastante, e por tanto os areales de Sanxenxo están limpios, teñen os seus aseos, están, os baños que temos, tal, cada hora e media están desinfectados. Temos os socorristas, importantísimo, a cantidad de cartos, pero para nós é unha inversión. Salvar unha vida non ten precio, e, por tanto, invertir en socorristas é moi importante. E seguiremos facendo, seguiremos loitando para ter algunha praia máis con bandeira azul. Temos atravesado aí a praia de Nanín, esperemos que podan poder optar, é moi complicado, pero vámonos intentar.
hai que pelear por ela seguido para que Sanxenxo teña unha imaxe de que é un lugar que podes vir a disfrutar como están disfrutando as persoas que están ahora mismo aquí en Silgar. Bueno, vou pedir que te molles un pouco, porque claro, tantas praias, non sei se Telmo Martín ten entre todas estas unha praia favorita. Eu non son de praia, pero se te ver aquí, a mí gustaba moito a praia de Canelas, porque ali iba de, cando a miña filla naceu, era pequena e tal, e gustaba moito ir a Canelas, entón, por tanto, Canelas para mí é unha praia moi bonita, é unha praia pois un pouco máis aberta, pero tampouco non unha praia aberta como é a praia da Lanzada, por exemplo, que é magnífica, pero calquera dos areales de Sanxenxo son magníficos, grandes, pequenos, máis afora da ría, máis adentro da ría, pode un disfrutar aquí moitísimo da praia. E despois diría outra cousa, que as praias non son solamente para disfrutar no verán, o sea, vir a Sanxenxo no mes de febreiro, no mes de marzo, a disfrutar cando está choviznando, non sin caer aí a chorros unha petiscada, pero que tanto, e pasear por unha praia descalzo, incluso a veces, aunque faga 5 ou 6 grados de temperatura, é super bonita, super bo, é moi relaxante para o corpo, sobre todo para aquelas persoas que viven nas cidades que están estresadas, estar toda a semana traballando na cidade, acercarse a Sanxenxo a disfrutar dunha praia no inverno tamén é bonito. As praias non son solamente para tomar o sol, son tamén para disfrutar de todo o entorno. Bueno, temos aquí no Verán montado este ano unha sección na que cada semana visitamos unha das praias de bandeira do Concello de Sanxenxo e son os espectadores de Canal Rías Baixas e do resto de televisións que están a emitir este programa os que teñen que votar e decidir cal é a mellor praia deste 2020 do Concello de Sanxenxo. E eu vou te convidar a que no derradeiro programa pois veñas a recoller ese diploma a mellor praia do 2020 do Concello de Sanxenxo. Así que nada, quedamos emprazados a ese momento. E nada, simplemente pois para rematar, graciñas por estar un ano máis aquí connosco no Verán en Canal Rías Baixas. Gracias a vostedes e espero que siga sendo así, porque creo que é un clásico facer Verán de Canal Rías Baixas desde Sanxenxo. Eu creo que ten que seguir sendo así, non por outro lado, por nada especial, senón porque somos a capital turística no verán das Rías Baixas, eu creo que de Galicia, non? E así os dicen os datos estadísticos do INE, non o dicimos nós, por tanto, moi agradecido e sempre ben recibidos aquí Canal Rías Baixas. Pois imos agora ata o noso set musical, hoxe visítanos Ana Angueira, verán de contado que a actuación máis bonita nos ten preparada. Eu quedo aquí con Telmo, se che parece, alcalde, brindando con Martín Kodax, se che parece, polo Concello de Sanxenxo. Polo Concello de Sanxenxo. Solitaria camina la viquina, la gente se pone a murmurar. Dicen que tiene una pena, dicen que tiene una pena que la hace llorar. Altanera, preciosa y orgullosa, no permite la quieran consolar. Pasa luciendo su real majestad, pasa, camina, los mira sin verlos jamás. La Virgina tiene miedo y dolor. La Virgina no conoce el amor. Solitaria camina la viquina y la gente se pone a murmurar. Y dicen que alguien ya vino y se fue. Dice que pasa la vida soñando con él. Tiene pena y dolor. La Virgina y no conoce el amor. Solitaria camina la viquina y la gente se pone a murmurar. Dicen que alguien ya vino y se fue.
Dicen que pasa la vida soñando con él. Dice que pasa la vida soñando con él. Dicen que pasa la vida soñando con él. Eu encantada. Encantada, sí, sí, para que non nos protesten os veciños. Antes de nada, que tal vai o teu verán? Ai, o meu verán vai estupendo, vai ben, menos co ano pasado, evidentemente a situación non é a mesma, pero bueno, estou encantada, estou ben. Bueno, que vai indo a cousa, polo menos como a toda agora, non? Bueno, sí. Ti levas toda a vida nisto da música. Eu levo moitos, máis de 30 anos no mundo da música, en outras profesións tamén, pero sempre sin deixar a música de lado. E bueno, pois aquí estou e que sigo, uns aniños máis polo menos. Bueno, este ano non imos ter moita verbena aquí en Galicia, non vai haber moita festa, pero as túas orixes, podemos dicir, as túas orixes musicais están no mundo da verbena, non? As miñas orixes empezaron aí, comenzaron aí por Castilla e León, empezaron por aí pola Coruña, pero eu estuve moi pouco tempo realmente no mundo da verbena, pero o suficiente para saber como funciona e tamén, bueno, que é unha lástima todo o que está pasando para eles, non? Porque como nós como solistas, pois o mellor témolo un pouquiño mellor este verán, pois témolo menos crudo. Sí, no teu caso se cadran máis doado, non? Que esas orquestras que están, pois igual 10, 15 membros é máis complicado, non? Ti, por exemplo, outro día, a pasada fin de semana, tiñas un concerto na túa terra, lá polo concello de Barro. E nada, eu, claro, pregúntoche como iso de actuar, de facer concertos con público, pero nesta nova normalidade, na que todo é un pouquiño como era antes, pero todo mudou, non? Porque o público agora ten esa distancia social, hai as máscaras, bueno, é todo un pouquiño diferente, non? Pois a verdade é que foi moi fermoso, de verdad, que tuven unha acollida, eu ademais era a primeira actuación que facía despois do confinamento, e foi moi fermosa porque tuven unha acollida con moitísimo cariño, moita xente, entón, pois bueno, sabes que che veñen a ver expresamente a ti, porque ademais non era un sitio tan céntrico, non? Que había que ir a proceso para ver un artista, non todo o mundo se move para ver un artista hoxe en día, non? E bueno, eu quedei encantada da xente de Barro. Bueno, pois Ana Angueira volverá a estar connosco dentro duns minutos aquí no Verán. Agora deixamos que descanse un chisco e nos continuamos con máis asuntos. E a semana pasada falábamos de drones sobre as praias, sobrevoando as praias. Esta semana toca falar dunha aplicación que serve para reservar parasoles, para reservar tumbonas nesta praia que teño aquí ao meu carón, na praia de Silgar, aquí no concello de Sanxenxo. É un sistema pioneiro e único en España, e o noso compañero Juanma Lorenzo foi investigar a ver como funciona. Es un servicio innovador, somos realmente Slowways la primera empresa de alquiler de mobiliario de playa, sillas y sombrillas, y funciona totalmente digital, funciona a través de nuestra propia aplicación y solamente se paga por los minutos de uso, que eso es algo que hasta ahora no existía. Tú reservas tu silla o tus sombrillas de tu casa, desde donde estés, desde el bar, restaurante, donde sea. Te dan 15 minutos para poder venir hasta la base y una vez estás aquí con el teléfono móvil, tú simplemente confirmas que ya estás aquí para recogerla. Esta sería la silla. Y nada, pesan muy poquito, son muy cómodas y ligeras para poder transportarlas por toda la playa, para poder ubicarte donde quieras. Todo es totalmente digital, funciona a través de la aplicación y luego además la base, bueno, no se puede ver porque está justo ahí arriba, pero es totalmente autónoma porque funciona a través de unas placas solares, con lo cual pues la autonomía permite que funcione por sí sola. El horario es bastante amplio porque al ser autónoma, como os he comentado antes, nos permite pues, estar prácticamente todas las horas de sol, que afortunadamente estando en Galicia son bastantes horas de sol y es de 9 de la mañana a 9 de la noche. Y el precio son 0,79 céntimos la hora y va bajando 5 céntimos cada hora. Y como podemos dar un servicio de 12 horas en total,
Si estuvieras las 12 horas pagas poco más de 6 euros, 6,38 para ser exacto. Están totalmente desinfectadas, de hecho hemos desinfectado todo el mobiliario y la base, tenemos el certificado de COVID free y aún así nosotros de manera manual durante estas 2 próximas semanas vamos a estar desinfectando diariamente y luego la primera semana de agosto instalaremos aquí una estación que hará que también la desinfección funcione de manera totalmente automática. Tres focos principales, que son el ciudadano, por la comodidad y digamos la facilidad del uso que tiene, a las playas, porque nosotros realmente reducimos mucho el impacto medioambiental al no ocupar un espacio fijo en la playa, sino que la gente una vez que las utiliza, pues las devuelve aquí es donde se almacenan, no tienen que estar digamos en la playa, entonces reducimos el impacto. Y luego a los municipios, porque nos hemos preocupado mucho con el diseño, colaboramos con ESNE, que es una universidad que tiene bastante prestigio a nivel nacional, y pues el diseño lo hemos hecho de tal manera que sea un mobiliario diferenciador para las ciudades. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Pois seguimos no Verán Verán aquí ao ladiño da praia de Silgar. A maioría das festas este ano en Galicia tiveron que quedar na casa. Algúnas sí que puderon celebrarse dun xeito diferente ao habitual por mor do coronavirus. É o caso da Feira do Viño do Rosal, que chega este ano á súa 28ª edición. Iso sí, coa maioría das súas actividades online. Algúnas sí que se puderon celebrar de xeito presencial cun público moi reducido. Un equipo de Canal Rías Baixas estivo ali no Rosal. Nesta Feira do Viño para poder celebrar un evento tan singular como é a nosa Feira do Viño no Concello do Rosal. Estamos vendo como na meirande parte das ocasións estes eventos estánse cancelando e nós pois decidimos, tanto desde o Concello como desde as adegas, priorizar a singularidade deste evento e traballar con moito esforzo e moita dedicación para facer unha Feira do Viño alternativa e de aí que teñamos esta 28ª edición de Feira do Viño online. Se alguén quere entender o que pasa aquí, o que está a correr, que compre unha botella de viño de Rosal, que poña viño de Rosal, que mire o que ten dentro, e o que está olendo e o que está vendo. É dicir, isto realmente é unha paisaxe dentro dunha botella. Dende aquí invito a todo o mundo a que veña, non que beba viño do Rosal, que tamén, senón que veña a beber viño do Rosal ao Rosal. Va por vos. Si somos o que comemos e bebemos, eu son de Rías Baixas. Se han pechado as portas físicas e se han aberto as portas do mundo da nube, de internet e todas esas cousas, e nós se vamos a facer algo presencial que está cata, con todas as medidas de seguridade, como podedes ver, de separación, bueno, aproveitar as tecnoloxías novas para facelo de forma digital
cumplir con arreglo a situación que estamos vivindo, pois con esta cata e con ese xantar que temos todos os anos de bodegueiros, que ten que ser por razóns obvias máis reducido que outras veces. Que espectaculares, muy bien en nariz, que son los que marcan siempre muchos aromas, en boca tienen estructura, tienen una buena acidez. La verdad que me cautivó la cata, estuvo muy bien y muy bien dirigida además por el maestro Padín, pues la verdad que he disfrutado muchísimo. Esta tamén é a Feira do Viño, na que temos que poñer en valor o que é realmente importante do que aprendemos da COVID-19, que son os nosos amigos, familiares e as persoas que temos máis preto e que queremos nos nosos entornos máis cercanos. Hola, ¿qué tal, queridos amigos y amigas de Verán? Estamos en una época muy importante porque nos encontramos en la Mostra de Teatro Internacional de Ribadavia. Con esto del coronavirus no sabíamos si esto se podía llevar a cabo, pero la suerte es que sí, estas calles se van a llenar de mucho arte. Así que vamos a ver si está teniendo la acogida que corresponde. Yo creo que sí. Roberto, bueno, 36ª edición, ¿cómo la estáis afrontando? Pois estamos moi gratamente sorprendidos porque temos cheo o Auditorio do Castelo todos os días, hai moito ambiente por Ribadavia, o público estáse comportando e axudándonos moito na ocupación dos espacios, que media hora antes son 350 persoas, é un público considerable, aínda que é o 50% do aforo, entón ordenar a 350 persoas ten a súa loxística tamén grazas aos voluntarios e grazas a todo o persoal do plan de contingencia, pero sobre todo estamos disfrutando dunha diversidade de espectáculos nunha edición histórica, sí. pero bueno, dunha maneira tamén de redescubrir. Somos de Ribadavia, bueno, eu de Ribadavia. Eu son dun pobo que queda aquí cerquiña da Cañita. Bueno, e que os esperáis desta obra? Bueno, esperamos un pouco de espectáculo de malabares, tamén un pouco de interpretación teatral, e a ver que tal, con que nos sorprende. Ademais vimos o programa, tiña bastantes premios, tiña un bo resumo, entón creo que as expectativas que temos son bastante altas. Aquí estamos a puntito de empezar, con ganas de ver esta obra. Sí, en principio encántame o teatro e vimos sempre que podemos, eu moi pequeno, vimos todos os anos. Como é tu nombre? Manuel. Manuel, y por lo que veo estás muy contento porque vas a ver una obra de teatro, ¿verdad? Sí. A ver, cuéntame un poquito de qué trata, porque yo la verdad no tengo mucha idea. Pues la verdad es que me gusta mucho el teatro y además voy a clases de teatro de Cañiza, que vivo en Cañiza y vengo aquí porque en Cañiza nadie sale a la gente y ahora en Ribadavia está saliendo mucha y me gusta mucho el teatro porque algunos son emocionantes, hay canciones chulas y también porque algunas son de detectives, otras de acción. Asunción, por lo que veo le encanta el teatro y mira qué suerte que es en su pueblo. Sí, menos mal que nos lo traen aquí, que nosotros Ribadavia non íbamos. Bueno, y todos los años viene aquí, ¿no? Sí. Nunca se lo pierde. Sí. ¿Y sabe de qué trata la obra o viene un poco a la sorpresa? Sí. Hoy no lo sabía. No sabía. ¿Sabe la qué? ¿Contenta porque va a comenzar el teatro? ¿Ya cogiste ahí tu sitio? Sí. ¿Y eres de aquí? ¿De dónde eres? De Ourense. De Ourense.
¿Y vienes todos los años o es la primera vez que vienes? La primera vez. ¿Y por qué decidiste venir? A ver. Pues porque vi este espectáculo y me gustó, y también porque teníamos ganas de venir, porque nos gusta mucho el teatro. ¿Te gusta mucho el teatro? ¿Y qué tipo de teatro? El de risa. El de risa, ¿no? Bueno, pues a ver qué te encuentras hoy. ¿Tú qué te esperas? Que te va a gustar, ¿verdad? Bien, porque ya lo vi. Sheila, bueno, pues nos podéis explicar un poquito cómo es el protocolo, cómo hacéis con las sillas, si al final se ha quedado gente fuera, porque me pareció que gente así se quedó decepcionada, ¿no? Sí, bueno, porque como tenemos que respetar las distancias de seguridad, pues hay menos aforo. Y luego además, pues nada, lo que se les dice es que se limpien las manos antes de entrar, que no se quiten la mascarilla y que si tocan una silla que tienen que quedarse en esa silla, no pueden andar cambiándose ni levantándose. Pues ya sabéis, chicos y chicas, si queréis disfrutar de espectáculos al aire libre, aquí en Rivadavia podéis hacerlo hasta el día 27 de este mes. Eso sí, con las medidas de seguridad. Ser responsables, por favor. Venga y a disfrutar. Seguimos no Verán Verán aquí en Canal Rías Baixas e tamén a través de Televigo, Telemiño, Canle Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. Xa saben vostedes que a nos encanta nos ir de praias, pero hai moitas opcións seguras, que tamén é importante nestes tempos que nos toca vivir. Hai outras opcións seguras que compre poñer sobre a mesa para gozar destes meses de verán. Unha desas propostas é descubrir ou redescubrir, se vostedes queren, o patrimonio que temos na nosa contorna. Alicia Padín é a presidenta da Asociación de Amigos do Románico. Que tal? Benvida. Hola, moitas gracias. Bueno, antes de nada, para situarnos un poquinho, que é a Asociación de Amigos do Románico? Pois é unha asociación que se fundou hai 15 anos porque un grupo de amantes do románico que tiñan as súas propias canles de difusión, benxes a blogs ou a través de Facebook, xuntáronse e fundaron esta asociación porque creían que dentro do románico había moitísimo que promocionar e moitísimo que divulgar e protexer, sobre todo protexer. Entón decidiron asociarse, fundaron este grupo e empezaron a ter socios e colaboradores. Outra dos factores dos elementos máis destacables e máis importantes da asociación é a revista que editamos, a revista Románico, que dirixe o galego Augusto Guedes, que reside en Caldas, é a primeira publicación exclusiva, o sea, dedicada exclusivamente á arte románica. Editamos 2 ao ano, o sea, que acabamos de publicar o número 30, e con ela chegamos a moitas partes do mundo e chegamos sobre todo a todo aquel que lle interesa a arte románica, a todos os nosos socios, pero tamén a todos aqueles que queiran suscribirse ou comprala directamente. Bueno, pois a través desa publicación que facedes é divulgar, que, como ti ben dís, unha das principais misións do colectivo, non? Pero agora que ti chegaches á presidencia desta asociación, pois un poquinho cales van a ser as túas liñas de traballo, cales van a ser os teus principais obxectivos, non sei se camiñar cara a divulgación dese patrimonio, se cadra defender a súa posta en valor, a súa recuperación, a súa conservación? Bueno, pillou-nos un momento un pouco malo, a verdad. Nos, ao longo do ano, cada coordinador fai as súas actividades, que é un pilar fundamental dentro da asociación, porque permite ao socio de cada rexión ou de cada coordinación estar máis próximo do seu patrimonio, visitalo e coñecelo. Queríamos manter estas actividades, pero agora, pois, co coronavirus é complicado, é bastante complicado. Temos tamén actividades nacionais, os fins de semana románicos e as asambleas nas que xuntamos aos socios e tamén coñecemos un pouco do patrimonio pois, de algunha cidade. Este ano iba a ser Palencia, que darános para o 2021. Tamén íbamos a visitar en outubro o Mosteiro de Leire, coñecelo en profundidade, e íbamos tamén ir á zona de Cantabria en xuño, o cal tampouco foi posible. Queremos continuar con esa liña, porque é moi importante que o socio e o non socio, aquela persoa que quere vir igualmente, coñeza e disfrute e se poidamos continuar divulgando todo o patrimonio románico. Sí que nos gustaría ir avanzando, sempre vamos metendo novidades e cambios. Para este ano tiñamos pensado facer unhas... O nome todavía non o temos escollido porque a lista vermella xa existe, pero si unha lista de patrimonio románico en perigo ou que debería ser... ameazado, non? Claro. Ameazado, que debería ser protegido, ben sexa porque está en ruína, ben sexa porque está en risco de ruína, porque quedou totalmente olvidado pola administración ou polos donos, pola igrexa, está en estado lamentable.
ese é un dos proxectos que temos en marcha, o que pasa que, bueno, agora mesmo está todo absolutamente parado. Queremos facer esa lista, queremos darlle un pulo a esa idea de conservación, e veremos nos próximos meses como podemos empezar a traballar. Dicía ao comezo da entrevista, na túa presentación, que unha das opcións que temos agora mesmo sobre a mesa, unha opción segura, é descubrir o patrimonio, non? Ir a aqueles lugares que temos e cadra pretiño da casa e gozar de toda esa riqueza patrimonial que temos, por exemplo, aquí en Galicia, nas 4 provincias. Ademais, temos unha cantidade enorme de patrimonio, e en concreto tamén de patrimonio románico, non? Sí, a nivel de patrimonio románico, Galicia é moi salientable. Temos concellos nos que todas as igrexas ou casi todas as igrexas son de orixe románica. Non todas se conservan ata día de hoxe, porque hai que entender que ao longo dos séculos as igrexas necesitan máis espacio ou buscan unha modernización e algunhas delas non conservan demasiado. Pero sí que a nivel románico Galicia é moi salientable, non ten nada que envexar a outras comunidades autónomas de España. Bueno, Alicia, propóñoche agora facer, se che parece, unha ruta por esta comarca na que estamos, a comarca do Salnés, e xa que estamos no concello de Sanxenxo, comezar por aquí, por este municipio, máis alá das praias, que tanto falamos aquí no Verán Verán, máis alá destas praias, que podemos ver no concello de Sanxenxo? Unha das paradas obrigadas que todo o mundo vai a visitar é a Capela da Lanzada, que é unha capela románica, pero hai que entendela dentro dun contexto de fortificación e de todo ese entorno protegido que era a Capela da Lanzada, pero ao mesmo tempo, nese mesmo enclave temos a necrópole e o castro da Lanzada. Nun pequeno lugar hai moita cousa concentrada, moitísimo, porque mesmamente dentro da época, o sea, do momento do castro, temos a época previa á romanización, a época de romanización, e incluso hai como unha serie de estratos que se superpoñen. A verdade é que Rafa Rodríguez sería maravilloso para explicar este tema, porque se coñece o castro de maravilla. É un enclave máxico, é un enclave que é digno de ser coñecido. E o que chama a atención é iso, a ocupación tan temprana, xa en época castrense, pero tamén continúa ata a época románica, e ca fortificación e ca capela. Hai que entender que é un enclave que era o primeiro que a xente se topaba cando chegaban a Galicia por mar, e supuxo un momento un punto de defensa, pero tamén un punto moi interesante a nivel patrimonial e artístico. Mais alá de Sanxenxo, unha das xoias da comarca do Salnés e, por extensión de toda Galicia, está en Cambados, non? A praza de Feciñáns. Sí, é un enclave tamén, é un monumento moi destacable. Hai que entender que este pazo do século XVI, agora temos unha visión, non digamos distorsionada, pero sí temos que entendela de novo. Cada monumento hai que entendelo no seu contexto, no momento en que se erixe, e no momento, no momento que foi erixido e para o que foi pensado. A función que tiña en orixe, non? Exactamente. É un pazo, é unha vivenda que continúa a selo, temos a sorte de que se pode visitar, os seus donos permiten a visita ao pazo, non a todo, obviamente, hai estancias privadas, pero sí podes ver as estancias máis antigas e facerte unha idea de como era. Pero aparte temos esa praza que a día de hoxe temos empedrada, pero hai que recordar que esa praza non era empedrada, a pedra é deste século, e hai que entender que nesa praza tamén se celebraba o mercado, o sea que era un lugar cheo de vida, de Cambados. Sí, era o centro neurálxico de onde tiñas que ir si querías comercializar ou incluso socializar. Eso explica, por exemplo, a artistas como Francisco Leiro. Francisco Leiro, o seu avó tiño o taller ali ao lado. Por qué? Porque era o lugar do mercado. E el xa desde pequeno bebe e se nutre desa riqueza artística que ten ao seu redor, e tamén ao mesmo tempo se nutre do taller da madeira de seu avó. Bueno, eu teño que confesar que a praza de Feciñáns, para min, da comarca do Salnés, prácticamente o meu lugar favorito, que non se enfaden o resto de espectadores do resto da comarca, pero bueno, máis alá desa praza de Feciñáns, en Cambados, ainda temos outra parada obrigada, que son as ruínas de Santa Mariña, non? Sí, é un lugar maravilloso. Hai que ver esa igrexa a día de hoxe, claro, vémola moi romántica, toda en ruínas, sen a zona do tellado, pero é unha igrexa gótico mariñeiro maravillosa, un exemplo dos poucos que se conservan con esa nave tan amplia, esa decoración, bueno, os arcos que soportaban o teito moi abertos, pero ao mesmo tempo apuntados, coa decoración de bolas que xa empeza a traer
esa decoración de época renacentista, e sobre todo porque, bueno, a día de hoxe, que o crecemento urbano pois non hai tanta, pero as vistas que hai dende ali, ou sobre todo se subes ao Monte da Pastora, son fantásticas, tes unha visión da ría moi boa. É sen dúbida un monumento moi singular polo feito de que só quedan eses arcos, non esas ruínas que o converten nun monumento único en prácticamente toda Galicia, non? Sí, estuvo dentro de algún concurso dos cemiterios máis ¿no? fermosos, Claro. singulares de España, e se non me equivoco, en Galicia quedou de número segundo, ganou o de Noia, pero bueno, eu creo que Santa Mariña merecía. Bueno, anda aí a cousa disputada. Está un pouco disputada, Bueno, sí. Alicia, ti és de Vilanova, así que toca barrer para a casa. Por suposto. Que podemos visitar en Vilanova de Arousa? A ver. Moitísimas cousas. Pero bueno, hai unha parte na que se mestura patrimonio con literatura, non? Claro, o Museo de Valle Inclán. Aí está. É un BIC, un ben de interese cultural, que foi restaurado polo Concello, comprado e restaurado polo Concello despois dun incendio que sufriu. Obviamente, como sufriu un incendio, os mobles non son os orixinais, claro. É lóxico, pero sí que se preocuparon de comprar aqueles que fosen o máis similares aos da súa época, aos da época na que Valle Inclán naceu nesa casa. Entón, faste unha idea non só do entorno que podía ter Valle Inclán, pero sí te fas unha idea do que era un pazo urbano habitado, o sea, obviamente habitado. Para os espectadores que nos están a ver, que non coñezan a zona, está no centro mesmo de Vilanova, e no medio do casco urbano, este pequeno paraíso, non rodeado deses xardíns, ali no medio medio, non? Perfectamente integrado dentro do contexto do casco urbano. Pois o que decía, o bo que ten este museo é que te fas unha idea de como era a casa no século finais do XVIII, XIX, sobre todo no XIX, como eran estas casas fidalgas urbanas, que hai modificado, obviamente, a parte baixa, que serían as cuadras, as estancias dos animais, pois iso é unha da parte da musealización, onde está explicada un pouco a vida de Valle Inclán e algunhas das súas obras, pero a marxe diso, a parte de arriba é perfectamente admisible como se fose, digamos, do século XIX. Bueno, aquí na nosa contorna tamén hai miradoiros espectaculares. Sí. Na primeira parte do programa, se lembra, enviamos ao noso compañero Juanma visitando ese banco de Noalla, pero máis alá dese espazo que hai aquí en Sanxenxo, neste mesmo concello, hai outro miradoiro tamén moi interesante, que é o miradoiro da Granxa, non? Sí, o miradoiro da Granxa permite ter unha vista bastante completa da ría de Pontevedra, e percibes ademais toda a costa que está, digamos, en fronte, toda a zona de Marín e de Pontevedra. É un miradoiro que, a verdade, no que se para, bueno, a ver, moi significativo, é un punto polo que pasa a ruta Pai Sarmiento, que parte de Pontevedra, as variantes pintural desvíase antes, pero a ruta para Sarmiento sí que para aí, pasa por ali, continúa por todos os concellos, ou casi todos os concellos desta comarca, é moi significativo. Penso que a calquera persoa que lle interese un pouco disfrutar das vistas desta zona ou facer unha pequena parada se está facendo a ruta Pai Sarmiento é o lugar ideal. Unha vista privilexiada a esa ben fermosa ría de Pontevedra. Falando de miradoiros, se cadra o máis mítico que máis sona ten na comarca do Salnés é o de Lobeira, non? Sí, Lobeira ten unhas particularidades que o fan único. É un enclave que non está excesivamente alto, pero tampouco demasiado baixo, o sea que a perspectiva que tes da ría é casi completa, é que casi ves a punta da Lanzada, onde está a capela da Lanzada, casi. Ves toda a ría, hasta Carril, porque a partir de aí xa a orografía non che permite continuar a visión hasta Catoira. Pero sí que te fas unha idea de por que era tan importante este enclave na Idade Media, porque foi tan disputado por Xelvírez, por Urraca e por demais casas fidalgas do momento. O bo que ten é o que dicía, que podes ver toda a ría de Arousa, casi desde Sanxenxo ata polo menos Vilagarcía de Arousa. Podes identificar moi ben todos os enclaves, as zonas urbanas e todos os puntos recoñecibles da ría. A parte que a nivel patrimonial, pois claro, é moi destacable. Ali estaba o famoso castelo de Urraca, que, como decía, foi tan disputado polos personaxes do século XI, XII, XIII, e que, por desgracia, se perdeu ca revoltas irmandiñas. A tradición di que a pedra deste castelo foi reutilizada para a construción do Pazo do Rial, entonces, en certo modo, conservámolo
pero noutro con clave. Doutro xeito. Bueno, Alicia, foi un placer, temos moitas propostas, moitas opcións sobre a mesa para gozar do patrimonio aquí nesta comarca do Salnés. Moitísimas grazas por vir ao Verán Verán. Damos de paso agora a seguinte actuación da nosa convidada de hoxe, Ana Angueira, e eu quedo aquí con Alicia brindando, se che parece, pola posta en valor do noso patrimonio. Por suposto. En casa se instaló cuando el consuelo es que se puede estar peor y dije apaga y vámonos, el tiempo no vuelve atrás, no te puedo soportar, déjame ir, esta víbora fiel no te pudo hacer feliz. Una estrella, nunca he conseguido darte esa sorpresa, como aquella vez que me corté las venas. Déjame ir, casi no hay luz en este oscuro callejón donde mi vida se para. Cargo esta cruz, cuando caigo me levanto, no se puede pedir más. Soy tan feliz como lo son otras, viendo a la gente cómo se acomoda. Rompo a llorar como una gilipollas. Déjame ir. Y negra historia, la del corazón. En casa se instaló cuando el consuelo es que se puede estar peor y dije apaga y vámonos, nunca me dijo qué tal al volver de trabajar para no hablar y no sacó ni una vez nuestro perro a pasear. Mis penas, qué tipo de sangre corre por tus venas, que solo un eructo al verme las maletas. Déjame ir, supe lo que era el infierno hasta el momento en que le pude acuchillar. Son tantos años soportando imperturbable toda su brutalidad. Sin entrar, me di media vuelta. Es primavera y esta luna llena me ha desatado sin querer la lengua. Dejadme Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas.
Pois xa estamos de volta aquí no Verán Verán en Canal Rías Baixas e a través de Televigo, Telemiño, Canle Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. Estou seguro que vostedes xa están desexando coñecer a candidata a converterse na praia deste Verán Verán de 2020. Bueno, se a semana pasada foi a praia de Foxos, hoxe é a quenda da praia de Montalvo, a la que foi Juanma Lorenzo. Esto va para todas las chicas. Continuamos descubrindo os areais de Sanxenxo e hoxe vimos a praia de Montalvo. Pero que terá esta praia para que veña tanta xente? Agora o descubrimos. Contigo, hermosa, vente conmigo. Tú sabes que mi mente te aclama. Quiero besarte con tanta calma para así llevarte al cielo en un viaje sin regreso. Me gusta mucho. Hay olas, de verdad, pero está también bastante tranquilo el agua. Y la arena también se agradece que sea fina y tal. Bueno, vos tiempo ya vos compañía. Está un ambiente familiar que hay, ¿no? Muy tranquila, el camping al que venimos está genial, nos encanta. Mamita, menea tus caderas y pórtate más si deseas. Tus manos, tu cuerpo, enciende. Estoy bastante bien aquí, fresquito. Un saludo para Verán Verán. Saludo para Verán Verán. Mi fuego, solo verte me pone loco, amándote poquito a poco. Mis manos, mi cuerpo, encienden tu fuego. Pues llevamos desde que somos pequeños en este camping, estamos juntos desde que teníamos 2 años y pues por eso venimos a este camping. El agua, pues hay un montón de espacio para jugar y todo. No, bastante ben, bastante ben. Fai un poquinho de aire, pero estáse bastante ben. Puede ser todas las olas porque son unas olas bastante grandes. Dando clase de surf a los chicos, damos clases todos los días de lunes a lunes, 2 horarios a partir de los 5 añitos. Pero en calidad de ola podríamos decir que es la mejor a nivel de surf. Bueno, la regalé porque sus amigos estaban ayer jugando también con la tabla esta de body y para que aprendiera un poquito. Bueno, para ser la primera vez no lo hizo mal, además con estas olas. Hay oleaxe, ventos, correntes, sabe unha playa bastante salvaxe. Boa para facer surf, windsurf tamén, dependendo dos días de vento. Pero bueno, ainda así sigue sendo unha playa familiar, agradable para ir de fin de semana. O entorno é maravilloso e, bueno, ten un equipo de salvamento que coida moi ben das persoas. El agua, a ver, como en casi todas prácticamente, fría que flipas. Buena, pero hoy está un poco fría. Aquí lo que nos gusta es el mondongo, el marisquín. A Virxen de Guadalupe cando vai pola Rianxo. La playa está muy bien, pero la comida mucho mejor. Aquí o típico para comer é eso, racións, pescaditos, unhas sardiñas, un churrasco, os bocadillos típicos de verán, uns helados, unhas cañas. Xa levo un bo rato aquí na praia de Montalvo, escoitando como a xente di que a auga está moi fría. É algo que me extraña porque aquí en Sanxenxo a auga sempre está boísima. Así que é meu turno de probala. Ata logo! Bueno, pois aí deixamos a Juanma probando a auga. A praia de Montalvo é unha das firmes candidatas a converterse na praia do Concello de Sanxenxo deste Verán Verán de 2020. Poden ir votando por ela se queren no Facebook do programa Verán Verán. Está competindo coa praia de Foxos, que era a praia que visitábamos a semana pasada. Xa saben, unha delas, a praia de Foxos ou a praia de Montalvo, pasará a seguinte fase. Xa saben que cada programa, cada Verán Verán, lles iremos amosando unha praia
praia de Bandeira Azul deste concello de Sanxenxo. A semana que ven, por exemplo, viaxaremos ata a praia de Paxariñas. E nos, entretanto, mentres vostedes van votando a través do noso Facebook, seguimos aquí no Verán Verán a través de Canal Rías Baixas, pero tamén, xa saben, a través de Televigo, Telemiño, Canle Ribeira Sacra e a Televisión de Ferrol. Se lles parece, agora falamos de cine, porque é un sector que eu creo que está a vivir unha época dourada aquí en Galicia con lanzamento de grandes títulos. Unha desas películas que está chamada a ser un éxito é María Soliña. O seu director é Ignacio Vilar, que o teño aquí ao meu carón. Que tal, Ignacio? Moi boas e benvido ao Verán Verán. Gracias por invitar. Un placer. Nada, dicía eu que esta película está chamada a ser un éxito como os teus anteriores traballos, véxase A Esmorga, véxase Sicixia. De momento, María Soliña foi ao Festival de Taormina, en Sicilia, e veu para casa con premio. Sí, a verdade que sí, é unha ledicia porque chamoume o director do festival o domingo para dicirme que María Soliña gañara o Festival de Taormina, non? Que está en Sicilia. En Sicilia. E comentoume que o xurado, que era de moitos países, Francia, Rusia, Alemanha, que quedaron sorprendidos porque de pronto descubriron que existe Galicia, que temos un idioma, unhas historias que contar, a historia de María Soliña. A historia de María Soliña. E, bueno, depois unhas grandes paisaxes onde se rodou esta película, sabes que foi na península do Morrazo, Cabo Home, Redondela, Cangas, bueno, a illa de San Simón, son paisaxes impresionantes. Sen dúbida. E tamén descubrían a nosa gastronomía, non? Que iso é importante. Que eso sempre conquista, entonces, non? Bueno, o público. É como un gran escaparate para, de alguna forma, pois darnos a coñecer, non? Bueno, falamos de María Soliña, a túa sétima longametraxe, unha personaxe mítica, non? Da historia de Galicia, que nunca tivo un espazo na gran pantalla ata que chegaches ti. Sí, mira, María Soliña é unha das grandes mulleres esquecidas, pouco coñecidas por todos os galegos e galegas, por todos, menos en Cangas, que sabes que é unha muller de Cangas no século XVII que acusan de bruxa a queima a Inquisición. Penso que tamén eso, o cine tamén sirve non só para darnos a coñecer no mundo, sino tamén para coñecer as nosas grandes mulleres, en este caso María Soliña. E construir tamén non a nosa historia, non? Entre todos, non? Exacto, sí. Eu creo que ademais María Soliña é unha das mulleres que nos pode dicir moitas cousas no momento actual, nesa agresión que está sufrindo, que sigue sufrindo as María Soliña no século XXI, non? Sigue sendo atacadas polo dragón, como a María Soliña do século XVII, non? Sí, porque na película faz un paralelismo entre María Soliña do século XVII e unha María Soliña contemporánea, non? Unha María Soliña do século XXI que sofre, como ti ben dicías, as agresións dese dragón dun xeito diferente, non? Un xeito diferente a unha época distinta, pero ao final a agresión ven sendo o mesmo contra a muller, non? Sí, bueno, hai mortes tamén, como a María Soliña, non? Non as queiman agora porque, non sei, pero siguen agredindo eses dragóns. O dragón sae porque no proceso de guión, que levou 9 meses, descubrín unha festa que é unha das grandes festas, das festas máis primitivas, que é a festa da coca, en Redondela. O que celebran nesa festa, a festa da coca, fai moitos séculos había un dragón que tiña unha cova debaixo da illa de San Simón, na ría de Vigo. Na ría de Vigo. Ese dragón, unha vez ao ano, ia ao centro de Redondela e secuestraba mozas e as levaba á súa cova e as denigraba e violaba vilmente. E un bo día, os mariñeiros de Redondela matan o dragón cas espadas. E as mulleres, as burras, celebran metendo en riba dúas penlas que son nenas de 3 anos que non poden pesar moito e parecen que voan. Están celebrando a morte do dragón. Eu ao descubrir esa festa levoume a que María Soliña, ese dragón que mataran os mariñeiros de Redondela, parece que non o mataron definitivamente. Entonces, no século XVII, colle outro aspecto, que é o aspecto dos minicos da Inquisición, non? Da Igrexa Católica perseguindo e queimando mulleres, e no século XXI ese dragón, por desgracia, sigue vivo. E esta é unha película que para min é un grau de area para ver se entre todos logramos matar definitivamente ese dragón, non? Sí, porque a fin de contas a defensa da muller, non? O feminismo está moi presente, non? No teu traballo. Sí, é a defensa de persoas que están sendo agredidas, neste caso mulleres, e que
é que despois non somos conscientes, sobre todo as leyes penso que teñen que reformarse completamente para matar definitivamente ese dragón. Os xuíces, un tanto por cento dos xuíces non é consciente da gravedade desas agresións. Eu creo que entre todos temos que logralo, non? Pois aí está esa contribución tamén a través do cine, a través da película que ti dirixes, María Soliña. Por que crees que ninguén se atrevera a tocar esta figura, unha figura tan emblemática como é María Soliña? Por que crees que ninguén se atreveu ata agora, ata que ti te puxeches mans á obra a falar de María Soliña tamén a través da gran pantalla? Bueno, imagino que, mira, sempre meterse con unha película de época é complicadísimo, necesitas un presuposto moi elevado. Recursos moi grandes, non? Moi grandes, entón imagino que ese é un factor para o noso cine galego, non? Eu, por sorte, bueno, contamos con unhas axudas que podemos levar a cabo a termo este proxecto, non? Imagino que é por problemas de presuposto, non? Bueno, pois ao final os cartos tamén son importantes en todo e tamén no mundo do cine, pero por sorte temos agora esta primeira película centrada en María Soliña, ademais cun reparto actores e actrices de primeiro nivel. Vou ler Laura Míguez, Grial Montes, Antón Durán Morris, Mabel Rivera, Mela Casal e moitos máis, en definitiva, un luxo de reparto de actores e actrices. A verdade, si eu sempre combino Grial Montes, que son as protagonistas, e Laura Míguez é a primeira longametraxe que fan. As dúas María Soliñas, non? As dúas María Soliñas e despois sempre busco actores xa consagrados como os que nomeaches, non? E iso, esa conxunción entre a frescura e a experiencia, penso que axudan a que contar a historia para que os espectadores se emocionen, non? Bueno, no medio dese reparto hai un cameo que a nós os xornalistas que sempre andamos detrás das cousas políticas nos chama un pouco a atención, que é ese cameo da presidenta da Deputación de Pontevedra. Como se argallou todo isto para que Carmela Silva acabase participando na película? Bueno, sabes que fixemos unha rolda de prensa ao inicio da rodaxe, que estaba todos os medios, ali na Diputación de Pontevedra, e Carmela comentou que desde pequena quería ser actriz. Entón, cando saímos da roda de prensa, dixe, a ver, pois mira, vamos a facerse unha proba. Fixemos a proba e, ao final, fai un papel impresionante, Pois nada, estaremos atentos tamén a ese debut na gran pantalla. Esa monxa do século XVII, que fai moi ben. Pois estaremos atentos tamén a ese debut de Carmela Silva, da presidenta da Deputación de Pontevedra, na película de María Soliña. Bueno, a estrea do filme tivo lugar en Redondela, tivo que pospoñerse por mor da pandemia, e o día no que estreáchedes nesa proxección no Concello de Redondela, tivechedes que sometervos pois aos evidentes controis de aforo, a medidas de protección para a seguridade das persoas. Non sei se todo isto que nos tocou vivir, non sei que sensación che causa a ti esta recomposición da realidade con esta estrea tan diferente ás estreas habituais ás que estábamos acostumados. Bueno, mira, para nós, nos tiñamos esta película, tiñamos todos os cines de Galicia, ¿no? Porque desde a Esmorga nos abren as portas todas as salas de cine, Madrid, Barcelona, grandes cidades, Sevilla, Bilbao, e pecharon os cines. Entón ocorriunos unha idea que nós sempre estrenábamos nos cines as películas como Esmorga, Sicisia, Vilamor ou Prado Longo, e sempre estrenábamos nos cines comerciais e despois proyectamos ao ar libre durante o verán por todos os concellos de Galicia. Bueno, pois este coronavirus fíxonos cambiar completamente a maneira de exhibir a película, non? Entonces, estamos exhibindo a película, temos xa 140 concellos pechados, eu xa levo 23 concellos, ademais o interesante tamén é que eu vou a presentar a película e despois hai coloquio. É impresionante o que estou aprendendo dos espectadores e espectadoras sobre a miña propia película, non? E entón, a estrea en Redondela, que foi o lugar onde rodamos, en Cangas, o día seguinte foi o 19 de xuño, o 20 en Cangas, sábado, estrenamos ao ar libre, porque por as circunstancias. Entón, bueno, nestas proxeccións ao ar libre sempre guardamos as medidas de seguridade, de sanidade, distancia, mascariñas, desinfección. A verdade é que cumprimos o protocolo e os espectadores e espectadoras, que agora xa sabemos, xa temos experiencia, xa levamos casi un mes proxectando por toda Galicia, cumplen as normas, non? Entón, é unha actividade segura que os concellos
lle interesa porque, bueno, a xente está controlada, está sentada, e aparte inventamos, bueno, inauguramos o primer cine de Galicia en Verín, o día 21 de xuño, que foi un éxito impresionante, con 120 coches. Ademais, o que fixemos é promover tamén a economía local. Entón, todos os restaurantes de Verín fixeron un menú de cine e venderon máis de 500 menús, levaban as bandeixas aos coches, aqueles que pedían os menú a través do autocine, non? autocine, que sí. tanto de toda a vida, non? Nos sona. Bueno, un dos concellos nos que vai estar María Soliña próximamente está moi pretiño daqui do concello de Sanxenxo, no concello de Meis, o vindeiro 2 de agosto, se non me equivoco, non? 2 de agosto, sí. Sí, esa é unha das moitas proxeccións que temos, e a verdad que recomendo ir a esa proxección porque, bueno, vai haber presentación, coloquio, bueno, e unha película penso que merece a pena, ahora sí que podo decir, que chega, que emociona e depois sirve para o debate, non? Pois esa cita vai ser ás 9:30, 2 de agosto, ás 9:30, ali en Paradela, no concello de Meis. Bueno, vaimos rematar, se te parece, con esa reflexión que facía eu ao principio, de que o cine galego, o cinema galego, está a vivir un momento dourado, non? Temos grandes películas, é o caso, por exemplo, de María Soliña, vimos de un ano de moitos premios, de moitos recoñecementos, con Oliver Laxe tamén emerxendo. Non sei se compartes esta valoración que facía eu de unha época dourada para o cine galego. Sí, creo que aquel camiño que nos marcou Chano con Sempre Sonxa, non? En 1989, non? Que a súa estrea, que foi un éxito, Chano marcou ese camiño e creo que estaría orgulloso ver que ese camiño que marcou agora xa se converte casi nun autovía, non? En que o noso cine non só triunfa en Galicia, non? Enchendo as salas, sino que tamén viaxa internacionalmente. Eu podo dicir a anterior película, Sicilia, que rodei na Costa da Morte, neste momento está en 18 idiomas. Quere dicir que polo menos estuvo en 18 países e aí mostrando pois a nosa Costa da Morte e vendendo de alguna forma que por certo o cine tamén promove riqueza, promove turismo, non? Ignacio Vilar, director de María Soliña, foi un auténtico prazer de contado, brindamos polo futuro do audiovisual galego, pero antes teño que despedir aos espectadores que nos están a ver a través da pequena pantalla. Foi un prazer unha semana máis estar con todos vostedes. De contado quedan coa derradeira actuación de Ana Angueira. Moitísimas grazas pola súa atención, vémonos a semana que ven. Eu quedo aquí con Ignacio Vilar, brindando, Ignacio, polo futuro do audiovisual galego. Gracias. Esta es la historia de un sábado, de no importa qué mes, y de un hombre sentado a un piano, de no importa qué viejo café. Toma el vaso y la tiemblan las manos, apestando entre humo y sudor, y se agarra a su tabla de náufrago, volviendo a su eterna canción. La, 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 la. Toca otra vez, viejo perdedor, haces que me sienta bien. Es tan triste la noche que tu canción sabe a derrota y a miel. Cada vez que el espejo de la pared le devuelve más joven la piel, se le encienden los ojos y su niñez viene a tocar junto a él.
pero siempre hay borrachos con babas que le recuerdan quién fue el más joven maestro a un piano, vencido por una mujer. Ella siempre temió echar raíces que pudieran sus alas cortar, y en la jaula metida la vida se le iba y quiso sus fuerzas probar. No lamenta que dé malos pasos, aunque nunca desea su mal, pero a ratos con furia golpea el piano y hay algunos que le han visto llorar. Toca otra vez, viejo perdedor, haces que me sienta bien. Es tan triste la noche que tu canción sabe a derrota y a miel. El micrófono huele a cerveza y el calor se podría cortar. Solitarios y oscuros buscando pareja, apurándose un sábado más. Hay un hombre esferrado a un piano, la emoción empapada en alcohol, y una voz que le dice: pareces cansado y aún no ha salido ni el sol. Toca otra vez, viejo perdedor, haces que me sienta bien. Es tan triste la noche que tu canción sabe a derrota y a miel. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kovacs. Denominación de orixe Rías Baixas. E Concello de Sanxenxo. A ver si nos organizamos un poco, ¿eh? Que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide albariño Rías Baixas.